bolos, cando traballaba lá no Ferrol Vello, por chamarlo de algún xeito, e alá fomos co grupo de teatro, co grupo de gaitas, e agora tamén a través da súa investigación, sobre todo sobre a problemática da mocidade, somos unha asociación juvenil. Imos escoitalo e despois imos proceder ao reparto dos premios. Miñas amigas, meus amigos. O ano pasado, un rapaz parisino, fillo de amigos, apareceume por Lugo e despois dos saúdos eu esperaba que me preguntase onde estaba Compostela, pero non. Preguntou por onde caía Vilalba, porque dallí son eu e eu procuraba teito e comida, claro. E de inmediato confesoume que en realidade non viña a Vilalba para quedar, senón que o seu destino era unha cidade chamada Guitiriz, mal pronunciado, por certo, pero eu ben me decatei de que ia cara a Pardiñas, un nome que pronunciou moi correctamente como quen coñece iso de toda a vida. Expliqueille que Vilalba estaba á dereita de todo. Entendeu-no perfectamente, porque xa me tiña escoitado a min falar disso. E sen esperar a miña resposta en relación con Guitiriz, el mesmo se adiantou a dicir que esta cidade, por lógica, tiña que estar á esquerda. Un pouco á esquerda, repliqueille, ao tempo que lle corrixía o de cidade. Guitiriz é unha vila non moi grande e a Pardillas un pequeno barrio. E non vou dicir que así se chama o francés, percibín unha carilla de sorpresa porque non lle encaixaba que nun lugar tan pequeno da afastada Galicia se puidese celebrar un festival de tantas zonas.